Media dúcia de cursos e charlas protagonizarán a actividade na Aula CEMIT de Ribeira nos meses de maio e xuño. Afondarase en ciberseguridade e dáchelle continuidade ás competencias dixitais Comdix. O Concello de Ribeira segue a impulsar a Aula CEMIT, que nestes meses de maio e xuño contará con 8 actividades. O concelleiro de Novas Tecnoloxías, Francisco Suárez Puerta, precisou que este venres arrancan co exame da plataforma EMA, espazo multimedia de aprendizaxe que se fará de 10 a 12 da mañá. Son exclusivas para as persoas que terminaron de facer a formación de EMA de forma telemática. A plataforma EMA é o espazo multimedia de aprendizaxe, é unha plataforma de autoformación na que, a través de a páxina formación cemitxunta.gal, os usuarios da aula CEMIT poderon facer cursos online que lles dan dereito a un diploma. É unha formación entre os que se encontran o Comdix. Dentro da formación está a prevención de riscos, control parental, seguridade informática, emprego de móvil, cloud computing, xogos de adestramento mental, comercio electrónico, edición de imaxe, audio e vídeo e seguridade informática, así como tamén a utilización de LibreOffice. O 19 de maio, entre as 10:30 e as 11:30 da mañá, Fegasus impartirá o taller Móvete como un deportista, orientado a persoas maiores de 55 anos, co obxectivo de axudar e mellorar a súa calidade de vida. Para apuntarse hai un link directo que é cemit.xunta.gal/es/formación, na que poden anotarse para formar parte deste taller. O venres día 30 de maio, de 11 a 12:30 da mañá, temos unha charla sobre ciberseguridade e os primeiros pasos. Esta é unha iniciativa que se leva a cabo por Antega, en colaboración co CEMIT. A idea é finalizar concienciar a poboación, especialmente a xente maior, sobre a relevancia que ten capacitarse no ámbito das novas tecnoloxías e o que son a seguridade dos dispositivos. Sobre todo nunha época na que a ciberdelincuencia está á orde do día. Xuño comezará con 3 sesións centradas en finanzas que se desenvolverán os primeiros venres do mes. Serán o venres 6 de xuño de 10:30 a 1, o venres 13 de xuño de 10:30 a 1 e o venres día 20, no mesmo horario tamén. Neste se van a falar tanto da saúde financiera, se van da utilización de tarxetas de crédito, pero especialmente no último, cando xa teñan toda unha formación acerca do sistema bancario e demais, vamos a falar de o que é tecnoloxía, a banca online, comercio electrónico, utilización de Bizum, de novo, protexerse frente á ciberdelincuencia, que é unha das formas nas que entra de forma máis habitual a través de phishing ou farming, que son formas de delincuencia que se encontran no e-commerce, no comercio electrónico. A forma máis habitual de meterse, pois a xente confunde determinado tipo de páxinas web. E o 18 e 19 de xuño desenvolveranse probas para acadar a certificación de competencias dixitais Comdix nos niveis iniciación e intermedio. Seguimos traballando para que a xente poda pouco a pouco seguir aprendendo a utilizar as ferramentas tecnolóxicas que temos hoxe en día dunha forma máis segura e ca soltura que é o que necesitamos todos. Seguiremos traballando pouco a pouco para que todos os veciños podan ter o nivel que se espera e podamos empezar a deixar de facer cursos de nivel de iniciación e ir cada vez subindo pouco a pouco, porque é o que a sociedade demanda.